O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e unha semana máis douvos a benvida ao Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Pública Municipal no que percorremos a actualidade da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, da man da súa responsable Anabel Alonso, que como sempre xa nos acompaña. Que tal, Anabel? Hola, boas. Moi ben. Espero que xa recuperada despois da Festa do Libro, que tivo moitísimas actividades e, digamos, un dos piares centrais foi a entrega dos premios dese concurso de marcapáxinas. Pois sí, bueno, aínda todavía cansas da semana pasada, que foi moi intensa, cos clubs de lectura, coa Festa do Libro, pero sí, moi ben. Pois sí, entregamos os premios do concurso de marcapáxinas, que, por certo, a partir de hoxe, a partir do luns, xa tedes a exposición na biblioteca para todos aqueles que estén interesados en vir a ver os resultados deste concurso, que hubo bastante participación, máis de 100 marcapáxinas, e ver cales foron os finalistas, que foron escollidos por un xurado que estuvo composto por o ilustrador Miguel Ledo, pola Concelleira de Cultura Lorena Tenreiro e polo persoal da biblioteca. Entonces, animamos vos a que vos acheguedes por aquí, está na escaleira e podedes darlle unha ollada. Moita participación tamén este ano, máis de 100 participantes, e supoño que estaría difícil a escolla. Pois sí que estuvo difícil a escolla, nos levou un tempiño decidirnos, porque a verdade é que nos gustaban moitos, o sea, que estuvo moi ben. Pois a partir deste luns xa a xente pode pasar a ver esa exposición de marcapáxinas para poder apreciar os traballos que cada ano aparecen nesta cita, que xa é habitual, xa é unha das citas imperdibles dentro das celebracións deste Día do Libro, non? Sí, e ademais agasallamos con un marcapáxinas. Sabedes que cos gañadores das diferentes categorías facemos un marcapáxinas para regalar aos usuarios e a xente que leva os libros en préstamo. Entón, animadevos e vide a buscalo vos. Ben, pois, unha vez feito este recordatorio, se che parece, comezamos con ese percorrido de actividades para esta semana, que nos queda un pouquiño coxa porque teremos o xoves festivo, pero bueno, hai cousas que non van a fallar, como por exemplo o luns de novidades. Que temos esta semana? Pois mira, traigo vos 2 libros para público infantil neste luns de novidades. A primeiro é un cómic que se fixo aquí moi viral, de Ana Oncina, que se chama Croqueta e Empanadilla. Xa tiñamos, temos de novidade un número novo, pero xa tiñamos outro, e conta a historia desta parella de Croqueta e Empanadilla e os seus problemas, digamos que domésticos. É unha serie que tuvo moitos recoñecementos pola súa calidade, recibiu o premio do Salón Internacional do Cómic, e que conta a autora que naceu dunha anécdota de que se foi de viaxe coa súa parella e andaban por aí vendo cousas, e entón ela cansou e sentou e a parella dixolle, pareces unha empanada, e ela dixolle, pois tú pareces unha croqueta, e a partir de aí naceron Croqueta e Empanadilla. E, son moi divertidos, e nós os temos na nosa sección de cómic para nenos e nenas a partir de 9 anos. E tamén sempre nos traedes unha novidade para público infantil en galego. Sí, esta me gusta especialmente, se chama O que quero é berrar, de Simón Filip e Lucía Gagliotti. Lucía fai as ilustracións e Simón Filip fai o texto, e é un libro que fala das emocións, ¿no? E desta cosa de que hai días en que solamente queres berrar, e eu me sinto moi identificada con eso. Creo que nos pasa a veces, ¿no?, aos adultos, que nos botaríamos a chorar como a un neno si fósemos nenos, pero como nos cortamos porque non nos queda outra. E explica un pouco como facer para que as emocións non se fagan donas de ti e tú as controles a elas, ¿no? E forma parte dunha serie que vai sobre xestión emocional e está pensada para os nenos, pero tamén para traballar en familia ou para traballar en clase, e é para os nenos máis pequeniños, para os prelectores hasta 5 anos.
Pois unha proposta, dende logo, moi interesante, como ti dicías, que tamén abre un pouco ese abano, xa non só é para os prelectores ou público infantil, senón tamén para incorporar as familias e facelos partícipes dese proceso lector. Se che parece, pasamos ás novidades para público adulto. Pois sí, tamén vos traio dúas novidades para público adulto, de dúas autoras que xa temos máis libros tamén na biblioteca, en este caso en castelán María Oruña, un gran éxito na biblioteca, con esta nova novela que acaba de sacar, El albatros negro, unha novela de intriga e de misterio, que se desenvolve nesta ocasión en Galicia, en Vigo, e como en dous planos temporais, un na actualidade e outro no ano 1700. Digamos que a historia esta do 1700, a protagonista é unha xoven entomóloga, no? que está facendo aí como unha investigación, e despois na actualidade pois temos un investigador que aparece un cadáver e teñen que saber que pasou aí, e que todo ten relación con un galeón que está afundido na costa de Vigo. Bueno, nada, con María Oruña seguro éxito, e a verdade é que os seus libros, esta colección que ten sobre Puerto Escondido, tuvo un éxito enorme na biblioteca, e é super ventas en toda España. Ela é galega, está fincada en Vigo, e en esta ocasión pues, centra a súa novela aquí na nosa terra. Pasamos tamén á novidade en lingua galega, non? Sí, traigo vos tamén un thriller psicolóxico, tamén novela de aventuras, de Blanca Riestra, que se chama As augas interiores. Tamén temos outros libros anteriores de Blanca, tanto en galego como en castelán. Blanca estuvo escribindo unha temporada en castelán e agora pasouse desde que volve a estar vivindo en Galicia, volve a escribir en galego. Ela estuvo vivindo en Francia, de feito doctorouse ali, e tamén foi a directora do Instituto Cervantes en Albuquerque, en Estados Unidos, e agora nos recibe con esta novela na que se fala dun buque de salvamento marítimo que vai a Terra Nova, e de cousas un pouco semifantásticas que suceden nesa viaxe, sobre todo aos mergulladores, e me parece unha boa recomendación. Además, conozco personalmente a Blanca e creo que tiña intención de escribir unha novela na que As Pontes iba a estar presente, o sea que ao mellor dentro de pouco temos que falar dunha novela sobre As Pontes de Blanca. Pois o gallá se convirta en realidade ese anuncio, e poidamos tela aquí na biblioteca, e tamén incorporala dentro da sección na nosa vila que logo visitaremos. Se che parece, agora continuamos co percorrido da semana e pasamos ao martes de cómic. Pois sí, nesta ocasión traigamos unha novela gráfica que está baseada nunha novela. Isto é algo que se está poñendo moito de moda últimamente, que moitas novelas clásicos se están vertendo á banda deseñada. En esta ocasión a novela é Nada, de Carmen Laforet, e o autor do cómic é Claudio Stasi. A novela de Carmen Laforet no seu momento foi moi importante porque marcou a renovación da novela española. Sempre está nos listados das mellores novelas do século XX, a súa novela foi premio Nadal no seu momento, e conta un pouco a chegada dunha rapaza a Barcelona na posguerra e a desolación da familia, o sea, vai a vivir coa súa familia, con os tíos, a desolación desa casa e todo o que lle pasa a ela, no? E se virte neste caso pois a ese ambiente asfixiante e de decadencia de Barcelona aos debuxos que fai Claudio Stasi. E se non coñecedes a novela, ao mellor é unha boa forma de achegarse máis facilmente ou máis doadamente a ela, e tanto as dúas cousas son moi recomendables, tanto a novela gráfica como a novela. Bueno, pois mira, xa que esta semana, por mor do festivo, non imos ter recomendación de libro e peli, temos aquí unha recomendación de libro e cómic. E de libro e cómic e peli, porque tamén hai unha película española que versiona esta novela, unha película creo que dos anos de finales dos 40 ou de principios dos 50 ou así, o sea que tamén ten peli. Pois hai que dar esa recomendación aproveitando
xa que non temos ese xoves de libro e peli. Continuamos agora, pasamos ao mércores, que é o día que dedicades aquí na biblioteca a poesía, con ese mércores de entreversos. Sí, pois en esta ocasión traemos como unha antoloxía, o romanceiro en lingua galega. Me parecía interesante, ahora que vamos a empezar maio, xa a finales desta semana, e vamos a empezar coa celebración das letras galegas, e que nesta ocasión, xa o dixemos, se adican pois, ás mulleres, ás cantareiras, á tradición oral e eso. Este libro de romanceiro en lingua galega que recolle un montón de romances que se mantiveron intactos gracias á tradición oral durante moitos séculos. É dicir, e me parece interesante visitar eso. O sea, creo que calquera persoa que lea este libro vai a topar cousas que xa coñece, que as coñece porque xa se escoitou a súa avoa ou a súa bisaboa, e é moi... E claro, antes que ao mellor non era tan doado manter a cultura a través da escritura ou a través dos libros, ou non sei que, se mantuvo de todas formas a través da literatura oral. Igualmente a lingua, ¿no? Digamos, se a lingua sobreviviu en todos estes séculos escuros da nosa historia, pois foi gracias á tradición oral. E a literatura igualmente, ¿no? E me parece unha opción estupenda. Moitos etnógrafos e moitos antropólogos se dedicaron a recoller estes romances. Cabe citar especialmente, que eso este mes falaremos ampliamente supoño deles, a Dorothy Schubert e a Antón Santamarina, que fixeron este cancioneiro galego enorme en varios tomos, que recolle as músicas e as letras desas cancións populares. Pois, dende logo, unha achega moi interesante esta antoloxía do cancioneiro galego a esa tradición popular, como ben dicías ti, que ademais vai a protagonizar o Día das Letras Galegas, e estará, supoño que, moi presente durante todas as vosas actividades deste mes de maio, non? Pois claro, sí, o sea, isto falarémolo máis veces. Ben, pois, como dicíamos, non? Como xa vimos comentando ao longo deste programa de hoxe, o xoves, 1 de maio, día festivo, descansamos dos xoves na Biblia, desa recomendación de libro e peli, pero pasamos aos venres e inauguramos mes, entramos en maio e temos troco de autor do mes, non? Pois sí, nesta ocasión imos dedicarlle a autora do mes a Marilar Aleixandre, unha autora moi prolífica, con moita literatura tanto para rapacería, o sea, para rapaces novos, como para adultos, que fixo incursións na poesía, no teatro, que prácticamente ten todos os premios que se poden ter da literatura galega. Foi Premio Xerais, foi Premio Blanco Amor, foi Premio Nacional de Narrativa, foi Premio Esquío de Poesía, o sea, ten todos os premios sabidos e por haber. Nada, dedicaremos o mes de marzo a súa ampla producción, falaremos estes venres de marzo máis polo miúdo da súa obra e da súa persona, que é curiosa porque é unha persoa que non é galega, que se veu a traballar aquí, o sea, é madrileña, é científica, e en un momento determinado decidiu dedicarse ao ensino, aprobou as oposicións e tocoulle virse a Galicia, e resulta que aquí fixo a súa vida e empezou a escribir en galego, e hoxe forma parte da Real Academia Galega, o sea que é un persoeiro moi interesante. Bueno, simplemente corrixiche porque estabas dicindo marzo, o mes de maio. Do mes de maio, perdón. Xa non sei nin o que, Dios mío, ves, o día do libro nos deixou fatal. Ben, como sempre tamén os venres incorporábamos fai unhas semanas unha nova sección, un novo apartado onde falamos de literatura relacionada coa nosa vila e coa nosa comarca. Sí, traigomos un libro nesta ocasión que é un ensaio, bueno, un libro de fotografías máis ben, o libro Gota a Gota de Marisol Souto, seguro que moitos o coñecedes, que este libro que foi un percorrido polo enchido do lago desde o minuto 1, digamos, ata o final. Recolle mogollón de fotografías de todo ese proceso ao longo deses 4 anos. Ela, por razones laborais, pero tamén por gusto persoal, fotografiou o lago casi en todas as épocas, o sea, fotografiou non todas as estacións do ano e en todas as horas do día, pola mañá, pola noite, é dicir, é realmente un libro delicioso para ver e que ademais nos queda como memoria
de como era a mina antes, non? Dicir, seguramente as xeracións máis novas que xa solo recoñeceron a realidade do lago, non? Que non coñeceron a realidade anterior, poden descubrir hasta a través deste libro, non? Como era a mina e como era, e logo todas esas persoas además que teñen antepasados que naceron aí, ¿no? Nesa zona, en todos eses lugares desaparecidos que se expropiaron primeiro para a cuestión industrial e que agora son o lago que, bueno, que nos deu tamén pues, moitas tempo de lecer e para facer deporte e para moitas cousas, non? O libro é precioso, estéticamente moi bonito, o formato, as fotografías, Marisol é unha fotógrafa estupenda e as fotografías son estupendas. Pois, dende logo, como ti ben dicías, non? É un rexistro da historia recente da nosa vila, da historia paisaxística, da historia industrial e, bueno, un traballo, dende logo, titánico o de recoller ese proceso de enchido de todo o lago ata converterse no que é hoxendía, non? Sí, é ver paso a paso como cambia o territorio, non? Eso que falamos tantas veces que nas Pontes é tan crucial, non? Cantas veces cambiou aquí o territorio e cantas veces a paisaxe que nos rodea foi distinta e entonces me parece moi interesante ver eso, ¿no? E no libro eso se ve perfectamente. Creo que é unha cousa sobre a que ao mellor non temos reflexionado suficiente e é moi interesante. Moi ben, pois esa recomendación dende logo moi chula, porque eso, sobre todo a través desas imaxes recollidas dese enchido dese proceso por parte de Marisol, pois seguro que formará parte do arquivo histórico deste cambio, non, que sufriu o Concello das Pontes nos últimos anos. Sí, completamente. O sea, é unha documentación valiosísima, porque agora estamos todavía demasiado preto de eso e todavía forma parte da nosa vida, pero dentro de unha época, no, cando pasen uns anos, a xente xa non lembrará como era eso. Por eso que é unha cousa importantísima. Pois aí quedan esas recomendacións, como sempre, que nos facedes de toda a semana de actividades da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, pero antes de marchar esquecíanos facer un convite á audiencia e que tedes unha presentación moi especial, non, esta semana? Pois sí, o martes ás 8 aquí na biblioteca temos a presentación do libro de Montse Fajardo, Rotas, que si lembras, hai un par de programas recomendábamos entre as nosas novidades, ¿no? Este libro que fala sobre as mulleres que estuveron, que a raíz da guerra civil e da posguerra e todo eso, digamos que se viron afectada a súa saúde mental e acabaron no centro de Conxo, no centro psiquiátrico de Conxo. E é un libro que fala moito sobre eso, sobre saúde mental, sobre como esas mulleres tuveron como, digamos, a parte da diferencia con outras represaliadas da guerra ou con outra, é que tamén as propias familias tamén as abandonaron, ¿no? Porque non se entendía ao mellor ese tipo de enfermidade e, bueno, non sei, seguramente ao público que escoita Radio Home xa coñecemos a Fajardo, que en varias ocasións estuvo aquí presentando libros e que sempre fai uns traballos super interesantes na indagación da memoria das mulleres ao longo da historia, non? Como os outros libros nos que falaba das represaliadas, onde falaba da violencia machista, e creo que este vai a ser moi interesante. Convidamos vos a todos e a todas a que vos acheguedes o martes a esta presentación. Sí, por lembrar, a hora é o martes 29, a que hora? Ás 20 horas, ás 8 da tarde, aquí na biblioteca. Moi ben, pois agora sí, despedímoste, Anabel, unha vez máis agradecéndoche a túa presenza aquí neste espazo e, como sempre, as túas recomendacións. Moitas gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.